Coviñas, éncheme de orgullo e satisfacción poder comunicarche a ledicia que nos agarda a todas as xentes do mar a partir das vindeiras eleccións autonómicas, donde poderemos cambiar o rumbo de Galicia. Para eso temos que votar ao Partido pola Pesca e o Marisqueo. Despois de décadas de olvido por parte das administracións e partidos políticos, a actividade pesqueira e marisqueo debe resurxir. Votar ao Partido pola Pesca e o Marisqueo dará pulo para a creación dunha Consellería de Pesca que vele polos intereses das xentes do mar. O Partido pola Pesca e Marisqueo fará posible a recuperación do Plan Galicia, un parador en Muxía e a autovía da costa, medios aéreos de salvamento e subvención dun 100% de microondas para as embarcacións. Carallo, iso? Que? Carallo, dis dos microondas? Pa descongelar a carnada. Donde me cago en Dios pon no papel nada dos microondas? Me cago na vida. Corten, corten, corten. Sempre corten. tes que joder. Eh? Así como vamos cobrar. Ven que nos viñan os cartos pa crisis. Ademais, donde cojones vamos enchufar o microondas se nós andamos a remo e non temos motores? Que vamos pedir? Postes de luz polo medio do mar para enchufar? E logo, é mellor un parador de turismo cos microondas. A ver, a ver, Coviñas. a ver, señores, Eso señores. entenden os políticos. Se os políticos din que é mellor un parador de turismo con microondas, é mellor un parador de turismo con microondas. Punto. Quen somos nós? Señores, llevamos 43 tomas toda la mañana para esta secuencia. Es que esto no puede ser, no puede ser. Lo primero que tendrían que haber hecho era tener el texto aprendido y eso, Chaval, fonde aí, tiro o risón que te estás pasando. Quen escribiu esa merda que había no papel? Eso dixo eu. Quen cojones escribiu esa mierda de guión? Unha consellera de pesca pa flota. Ahora que temos a mitad da flota que tiñamos antes. Salvamento, medios aéreos de salvamento. Se aínda dependemos do salvamento de Madrid, que está a 600 km da costa. Hai lonxas comarcais, lonxas comarcais. Hai unha lonxa que depende de Madrid, que é a que está afogando as lonxas locais. Que carallo estades dicindo vos, joder? Ademais, loita contra o furtivismo, loita contra o mismo cantar de sempre. Tendes algún plan para vigilar cada ría? E de tomar polo cu, a que vos den polo cu a todos. É unha autovía da costa sin que pase pola costa. Jova, chaval, alucinastes comigo, son un crack diante da cámara. O día que fagas unha de vaqueros e quitas o chico. Vamos a tomar unha taberna, que invito eu e pagas ti.